Si, iso non. Falta Pepe, sí, que non está hoxe. Pero non vai a vir. Non, porque non está, que está traballando fora, tuvieron que montar unha cousa fora e non pode vir. Mira, que tendes aí unha acta número 6 da Junta de Goberno, que este de data 23 de xullo de 2020. Ese estaba moi adiantado. Todos. Programa de superior. Empezamos. Primeiro punto, empezamos coa sesión ordinaria do mes de abril do Pleno da Corporación. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta da sesión anterior, que é a sesión do 28 de marzo de 2018. Partido Popular, algo sobre acta? Non, nada. Partido Socialista, sobre Sí, acta? nos ímonos a abster porque non estuvemos en todo o pleno que a señora alcaldesa non considerou que deberíamos acabar o pleno. Venegas, algo sobre acta? No. No? Nos tampouco, entón, pasamos a votación. Votos a favor da aprobación da acta? Abstencións? Vale. Ben, queda aprobada a acta. O segundo punto de orde do día é a moción do Grupo Municipal Socialista relativa ao orzamento comprometido polo Goberno de España para o desenvolvemento das medidas contempladas no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Quere explicala, Partido Socialista? Moción que presenta o Grupo Municipal Socialista de Muros para a súa consideración, debate e posterior aprobación polo Pleno relativo ao orzamento comprometido polo Goberno de España para o desenvolvemento das medidas contempladas no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Exposición de motivos. A loita contra a violencia que se exerce cara ás mulleres ha de ser unha prioridade para toda a sociedade e tamén unha obrigación que corresponde aos partidos políticos e, en primeira instancia, aos gobernos e as administracións no marco das súas correspondentes competencias. O Pacto de Estado en materia de violencia de xénero aprobado polo Congreso dos Deputados vincula directamente aos partidos políticos, poderes do Estado, administracións autonómicas e locais no compromiso adoptado para contribuir á erradicación da violencia de xénero. O Pacto de Estado é un instrumento complementario da nosa actual legislación que establece marcos de coordinación institucional precisos para o desenvolvemento das diferentes medidas acordadas. Un total de 213 propostas de actuación que abordan o problema de maneira integral e que no seu conxunto melloran a situación das mulleres vítimas da violencia de xénero e das súas fillas e fillos. Pero non se poderá avanzar na erradicación da violencia machista e na atención específica ás mulleres se non se establece estes mecanismos de coordinación necesarios entre as diferentes administracións e institucións con responsabilidade na materia. E tampouco se poderá seguir avanzando se non se dotan as distintas administracións, comunidades autónomas e concellos dos recursos económicos adecuados. Hai que resaltar con respecto ás atribucións e competencias das administracións autonómicas o recolleito no pacto o disposto no presente pacto deberá ser interpretado sen prexuízo de pleno exercicio polas comunidades autónomas das competencias que teñen atribuídas en virtude dos respectivos estatutos de autonomía, non podendo, en consecuencia, vincular as comunidades autónomas ou outras administracións públicas ás recomendacións contidas no presente informe cando afecten aos seus respectivos ámbitos competenciais. Este aspecto é fundamental ao recoñecer o esforzo e o compromiso económico das administracións autonómicas e locais no marco das súas competencias específicas, dedicado á loita contra a violencia de xénero.
Por iso, en función das medidas establecidas no pacto, débese dotar as devanditas administracións das partidas económicas específicas correspondentes fixadas no pacto e comprometidas polo propio Goberno. En base a estes acordos, hai que lembrar tamén que todos os grupos parlamentarios apoiaron e votaron a favor a proposición non de lei presentada polo Grupo Socialista en outubro de 2017, relativa á solicitude ao Goberno de España a aprobación por decreto lei, en caso de prórroga orzamentaria, o incremento de polo menos 200 millóns para dar cumprimento aos acordos orzamentarios do Pacto de Estado en materia da violencia de xénero. Acordo que o Goberno de España incumpriu, a pesar de ser votado a favor polo Partido Popular. A súa vez, hai que destacar e denunciar que na proposta de orzamentos xerais do Estado para 2018 incúmprese de novo compromiso orzamentario comprometido no pacto. Por todo isto, desde o Grupo Municipal Socialista no Concello de Muros, solicitamos aos demais grupos municipais o apoio aos seguintes acordos. Instar ao Goberno de España a que nos orzamentos xerais do Estado para as novas ou ampliadas competencias reservadas ás comunidades autónomas e aos concellos destínense vía transferencia un incremento anual de 20 millóns de euros aos concellos e 100 millóns de euros destinados ás comunidades autónomas. Tal e como figura no acordo do pacto que di textualmente os orzamentos xerais do Estado destinarán vía transferencia aos concellos un incremento anual de 20 millóns de euros durante os próximos 5 exercicios. Dar traslado deste acordo plenario ao presidente do Goberno de España, á ministra de Sanidade, Servicios Sociais e Igualdade e ao conxunto dos grupos parlamentarios no Congreso dos Diputados. Sí. Intervencións, Partido Popular. Bueno, nos traemos unha proposta de emenda de adición. Nos parece bien. Nos da igual. Está el Gobierno de España más fuerte que desde ampliada. Esto es para tener el punto 1. Es para tener el punto 2. Está, Partido Socialista, veo a emenda do Partido Popular, acepta. Instar ao Goberno de España e os grupos políticos e as distintas comisións da definir e publicar as novas ou ampliadas competencias, porque non sei a que está referido. Bueno, o pacto dese exercicio, os concellos acabanse de competencias e as comunidades autónomas tamén. E se por encima nos estamos teniendo na moción que se cumpra co pacto, que di que hai que incrementar en 20 millóns de euros, se por encima hai máis competencias, Si según vos decides que hai máis competencias, deberemos pedir que se amplíen máis de 20 millóns, entonces. non son 20, que son 200. 20 millóns. Sí, Un incremento anual... 20, pero son 200. Bueno, pues vale, Bueno, pues millor. Explico vos, Vale. se queredes, o Sí, porqué. cuáles son as ampliadas competencias? Vamos a ver. A vos, na exposición de motivos, incidides en dúas cuestións básicas para a aplicación do Pacto de Estado. A primeira é que non se poderá avanzar se non se establecen mecanismos de coordinación entre as diferentes administracións e institucións con responsabilidade na materia. E a segunda é que para seguir avanzando é preciso dotar as administracións dos recursos económicos adecuados. Eso poñédelo vos na exposición de motivos. E nós estamos totalmente de acordo con estas dúas cuestións. A proposta de acordo que propoñedes, en cambio, só fai referencia a unha desas cuestións, a cuestión económica. De aí a nosa proposta. Por que decimos isto? Porque a aplicación do Pacto do Estado contra a violencia de xénero supón a modificación, así a grosso modo, dunhas 14 leis en canto a competencias, nun caso do Estado, noutro das comunidades autónomas e noutro das entidades locais. No propio pacto hai pactado un plazo de 6 meses para facer esas modificacións, que o pacto entrou en vigor o 27 de decembro, pois ainda non rematou.
como vostedes din aquí, a dotación orzamentaria será para as novas ou ampliadas competencias reservadas ás comunidades autónomas e aos concellos, competencias que aínda non están reflexadas nesa normativa en moitos casos a aplicar. Están traballando, sei que se está traballando nese tema, o Goberno e as comisións correspondentes, ese prazo aínda non rematou. Por iso, nós decimos que, bueno, está ben que se lle dean os cartos, pero tamén hai que avanzar na definición e na concreción das competencias que ten cada entidade para que, cos recursos, poder exercer a competencia, porque se tes o recurso pero non tes a competencia, pois tampouco podes facer moito. Pero eu, a ver, non estou entendendo. Si vos estades de acordo en que instemos o Goberno de España para que doten, para que cumplan ese pacto que se fixo e doten da cantidade que teñan que dotar. Porque ahora mismo os presupostos, o proxecto de presupostos que xa o escuitamos e xa temos, creo que todos temos copia del, non veñen reflexados esta cantidade nos presupostos deste ano do Goberno. Non veñen reflexados. Entonces, si xa non veñen reflexados e por encima temos máis competencias, haberá que ampliar isto. O sea, vos estades de acordo en pedir que se cumpla o pacto e que se amplíe a asignación a 200 millóns e a 100 millóns ás comunidades autónomas. En eso estades de acordo? Son 200 millóns en total. Bueno, o estades de acordo? Se fala. Sí, estamos de acordo, pero pedimos que se definan, que se deixe traballar esas comisións no plazo que aínda non rematou para saber que competencia teñen e en que teñen que gastar eses recursos. Eso é o que pedimos. Pero, espera, o presuposto, o orzamento, o proxecto de orzamentos actual contempla unha aportación directa de 80 millóns a ministerios para exercer as súas competencias. A ministerios. Sí, 80 millóns directamente aos ministerios. Se quere, lle digo o reparto concreto. Varios, no, pero quero dicir ministerios varios, non estamos falando de... No, son 43 millóns para o interior, 13,6 para o de Xusticia, 12,12 para o de emprego, 9,2 para o de Sanidade e outros 2 millóns a Facenda para axudas públicas e asistencia. O sea, que non hai 200 millóns para... A maiores deses 80 millóns se incrementa a aportación a comunidades autónomas e entidades locais en 4.248 millóns. Sí, para toda a comunidade autónoma. Se incrementa para todas, sí. E dice que unha parte deses cartos terán que destinala a exercer as competencias en materia de violencia de xénero. A nós, pois, evidentemente, nos gustaría que se incrementara, non só que se aportaran os 120 millóns dos que fala vostede, senón máis, e máis vendo as cousas que están pasando, como as vemos hoxe. Está claro que hai que traballar moito, porque isto non pode seguir así. Que vimos hoxe? Hoxe vimos, que vimos hoxe? A sentencia. Bueno, pero tamén a sentencia eu creo que non é, bueno, non sei, é igual. Bueno. A ver, vamos co tema. Sí, creo. Vamos co tema. Entonces, o que vos dicimos é ampliade a moción para que se traballe o Goberno e as comisións correspondentes en delimitar e definir claramente esas competencias e esas modificacións legais que hai que facer para que podan, cos recursos que lle dan, exercelas. Vamos a ver. Se vos parece ben, ben, e se non, pois nada. A ver, a nos parecenos ben todo canto sea, o que sea para millor, parecenos ben todo. Entonces, a moción quedaría: instar o Goberno de España a que nos orzamentos xerais do Estado para as novas ou ampliadas competencias, que xa está aquí, xo pon aquí, xo podemos aquí na petición, reservadas ás comunidades autónomas e aos concellos, destínese vía transferencia un incremento tal. Xo pon aquí, eu creo que é unha redundancia. Aquí poñedes o mismo. Instar ao Goberno de España os grupos políticos e as distintas comisións a definir e a concretar as novas ampliadas competencias. Claro, vostede fala de novas ampliadas competencias. Sí. E nós decimos, cales son? Hai que definilas. Sí, pois que se definan, sin problema. Pois iso é o que nós decimos. Sin problema, sí. Pero co punto número 1 está desacordo. Sí, bueno, nós puxamos aquí un, pero pode ir de un ou de dous. Non temos problema. Vale. Algo máis que engadir por parte do Partido Popular? Consideramos que é un tema importantísimo a aprobación deste Pacto de Estado, que é un primeiro paso cara a unha sociedade que se debería ser máis igualitaria e máis xusta, pero non suficiente, evidentemente. Tamén nos gustaría, pois a mellor, incidir en que hai uns días a presidenta da Comisión de Igualdade, que é do PSOE, Pilar Cancela,
pois fixo un chamamento que tamén facemos nós a non descualificar ou descalificar o pacto, porque creo que hai, di ela, determinadas manifestaciones descalificando el pacto deberíamos medirlas un pouco máis, porque non hai unha sola medida en este pacto que non sea favorable en la lucha contra la violencia de género. E nós o que lle pedimos é que lle fagan caso, que traballemos ou que traballen que os que lle corresponda en aplicar xa esas reformas legislativas que son necesarias en esa dotación presupuestaria. O goberno pedir eso, claro. O goberno e as comisións e os grupos políticos presentes no Congreso que son os que teñen que acordar esas pedir ao cousas. goberno que é o que está gobernando. Bueno, a ver, vamos por esto. Rematou? Sí, gracias. Sí. Partido Sí, Socialista. nós tamén queremos pedir ao goberno que faga efectivo este pacto e que o dote de presuposto que é fundamental. O sea, que se facemos un pacto ou modificamos as leis e non hai un orzamento para poder levarlo a cabo, é como se non existira esta baldeiro. Entón, nós tamén queremos pedirle ao goberno, tal como decimos aquí, ao goberno de España, que por favor cumpla os seus compromisos e que en este caso concreto, que é sangrante, que dote das cantidades que chegaron a contratar. Moi ben. Venega? Ben, nós quixéramos transmitir un pequeno manifesto da Marcha Mundial das Mulleres de Galiza. A ver, empezo. Se machista non é xustiza. A Coordinadora Nacional da Marcha Mundial das Mulleres na Galiza quere mostrar a súa repulsa á sentencia remitida hoxe a La Manada pola violación dos Sanfermíns de 2016. Nun contexto político no que a xustiza española a cada paso que dá demostra máis a súa incapacidade, atopámonos coa sentencia que foi remitida pola Audiencia Provincial de Navarra para dar luz ao caso de La Manada. Esta sentencia é só unha mostra máis da incapacidade xudicial de amparar as mulleres que sofren violencias machistas. Esta incapacidade aumenta o risco para as mulleres de que calquera violencia cometida contra nós quede impune ou mal cualificado. Desta volta tocoulle a moza que foi violada na festa dos Sanfermíns, moza que por unha banda foi criticada e perseguida pola máis medida ante a suposta pouca vericidade da súa declaración, que viu a súa historia converterse nun relato mediatizado, no que ela era culpable e a cuestionada. Por outra banda, o acto de valentía que representa por unha denuncia converteuse nunha exposición absoluta da súa vida privada e íntima que tamén foi violada. Neste caso, foron moitos as probas aportadas das actitudes violentas e repulsivas dos membros da La Manada. Até se aportou un vídeo que resultou insuficiente xunto co atestado policial e médico para cualificar correctamente o delito que houbo. 2 anos despois do sucedido, a sentencia que se sacou pide 9 anos de cadea para os membros da Manada por abuso sexual, xa que os xuíces non achacan que fose unha violación por entender que este abuso non fora violento. Condenamos esta sentencia e o sistema que a ampara, condenamos que denunciar calquera tipo de violencia fique impune ante terminoloxías absurdas que cambian os feitos, porque a violencia machista é a violencia exercida sobre as mulleres por selo. As feministas galegas, nun acto de sororidade e repulsa a calquer tipo de violencia, saímos hoxe ás rúas para mostrar a nosa repulsa a esta sentencia. Para esta sentencia infame, que non fai máis que darnos máis unha vez a razón en que o sistema xudicial, o Estado e o sistema económico son os que alimentan e protexen baixo impunidade práctica calquera tipo de violencia sobre nós. Saímos ás rúas contra a Manada, contra un sistema que nos mata e exerce violencia contra nós, contra a xustiza machista. Saímos ás rúas polas voces das que xa non están, porque imos seguir en marcha ata que todas sexamos libres. Bueno, isto resúmese... A ver... Simplemente decir que, a ver, estamos totalmente a favor da moción que presenta o Grupo Socialista. Estamos de acordo en que fan falta cartos para levar adiante medidas, pero tamén fan falta políticas efectivas, educación, e iso non sei se se arranxa con cartos. Nada máis. Bueno, pola nosa banda, por parte de Compromiso por Galicia, estamos de acordo coa moción presentada polo Grupo Socialista e tamén coa emenda presentada polo Partido Popular. Efectivamente, pensamos que sí, que independentemente de que sea suficiente ou non, que por desgracia igual non é suficiente a dotación económica, pero é importante que as medidas vayan acompañadas de dotación económica.
E como ben apunta o Partido Popular, é tamén necesario que se definan e concretan esas novas e ampliadas competencias, senón de pouco vale dotar de cartos algo se non está claro para que se aportan eses cartos, que entendo que é o engadido que propón o Partido Popular, concretar para que se engaden eses cartos. Por lo tanto, nós tamén estamos a favor da moción con esta engadega do Partido Popular. Bueno, algo máis que engadir? Non, nada máis. No? Partido Socialista, algo máis? O Partido Socialista queremos facer algunha manifestación tamén, despois de esta manifestación que fixo a representante do BNG, e partindo da base de que mostramos toda a nosa repulsa a violencia de xénero, como non podía ser de outra maneira, tampouco estamos de acordo que se faga un xuicio paralelo. Non estamos de acordo que agora mesmo se este facendo un xuicio paralelo, porque creo que eu non sei eu creo que a xente, todo, agora a representante do BNG está falando, creo que ten moi pouco coñecemento, igual que temos o resto da xente que estamos aquí, a xente que andamos pola calle, con respecto a como está composto ese sumario de... Ojalá fora todo mentira, non ocurriran estas cousas, a rapaza non lle pasara nada, pero nos creemos que non se poden facer xuicios paralelos, que hai que deixar traballar a xusticia, que se vos non credes na xusticia, é outra cousa, que acabas de decir que non credes na xusticia, pero hai que condenar todo tipo de violencia, non solamente a violencia machista, todo tipo de violencia hai que condenar. Nós condenamos todo tipo de violencia. E entonces creemos que hai que deixar traballar a xusticia, que nós non temos datos suficientes para saber se esa condena é exemplar, se non é, se é corta ou se é longa. Creo que non temos esos datos, ou polo menos eu falo por mí e polos meus compañeiros que non coñecemos o sumario. Creemos na xusticia, creemos que se vai a dar un resultado de acordo aos feitos, iso esperamos cada vez que hai un procedimento judicial, e, dende logo, un caso como este tan grave e tan flagrante, tanto para as mulleres, que efectivamente volvemos a ser as vítimas outra vez, como para os que están na cárcel, eso, semejante problema que está tan mediatizado tamén, esperemos que termine no Tribunal Supremo e logo que, cando a sentencia adite, eu, sin ter nada que decir con respecto a este tribunal, que me merece todo o respeto, como non pode ser de outra maneira, cando chegamos na sentencia do Tribunal Supremo, supoño que de todos acataremos como ten que ser para que estamos en un Estado de Dereito e ten que ser desa maneira. Que nos pon os pelos de punta o que se conta pola calle, sí, pero creo que temos que ser, polo menos aquí no pleno da corporación, logo nos bares e por aí podemos falar o que nos dé a gana, pero este creo que é un sitio para demostrar todos o respeto á xusticia e deixalos traballar sin influir nas súas decisións. Moi ben, Benega. Solo decirlle a voceira do PSOE que nós tamén estamos en contra de todo tipo de violencias, pero neste caso estáse falando dunha violencia machista. Se houbera unha política de igualdade que amparara, non sei, que nos amparara as mulleres, porque xa non é só violencia machista, o sea, estamos en desigualdade en todos os termos. O que di na rúa é que hai como non sei cantas probas e indicios, chámelle, vostede sabe máis de leis que min, seguramente. Na rúa. Na rúa, bueno, na rúa, nas redes sociais, no sumario que se fixo público, que hai X probas de que sucedeu o que sucedeu, e que ao fin e ao cabo, o sea, ao final, acabase sentenciando a unha persoa por abuso, cando claramente, porque o vídeo de Marras o veu todo o mundo, saben que houbo violencia, o sea, houbo unha violación, 5 homes contra unha muller en estado, pois no estado que estivera, que é libre de estar no estado que estivera. Non vexo defensa, o sea, ante ese xuízo. Ele seguramente non o padeceu. Eu non digo que sexa defensa, pero eu creo que bueno, que fixeron. Non creo que ningún dos xuíces o fixera por perjudicar a nadie, digo eu. Bueno, creo que non é o momento de debatir sobre a sentencia que tal cual se traslada, se pode ver nos medios de comunicación e nas manifestacións públicas, é moi pouco compartida, parece ser que vai a ser recurrida por todas as partes e, por lo tanto, eso
é un claro exemplo de que non gusta a casi ninguén, non? A alguén lle debe de gustar, pero a casi ninguén, está claro que a casi ninguén lle gusta, pero creo que non é un momento de debatir agora, entón, se vos parece, pasamos á votación da moción do PSOE coa emenda incluída do Partido Popular, vale? Votos a favor? Unanimidade. E non se pode incluir tal cual está como punto 2, pregunto. Ainda que reduzca. Sí, Claro. sí. A intención era incluir así. Tal cual está Sí, como punto 2. Sí. O sea, el punto 1 instala al Gobierno de España y el punto 2 instala al Gobierno de España. Sí, porque isto é instar a dotación económica e isto é instar a que se definan e concreten as competencias. Para aclararlo para que conste claro que quiere la corporación. Sí, eu creo que A idea a é cuestión é incluíla o un como un como xa punto. está na moción E el e 2 como un está? punto 2 tal cual está na emenda do Partido Popular. Bueno, pasamos ao punto número 3, que é procedemento monitorio 60/2018 do Xulgado de Primeira Instancia de Muros en relación coa reclamación económica de Editorial Aranzadi S.A. e acordos procedentes. Bueno, o que traemos aquí é a proposta de que o Concello se allane e, por o tanto, e aprobe a factura para poder proceder ao pago desta factura da Editorial Aranzadi. Con relación a isto, quero explicar que esta é unha das facturas que estaban incluídas no REC, que veu varias veces a esta corporación, veu varias veces a plena, foi rexeitada nas 5 ocasións anteriores e posteriormente nunha sexta ocasión foi rexeitado un recurso de reposición. En esta ocasión, Editorial Aranzadi foi ao xulgado para un procedemento monitorio, o cual, así, en linguaxe que entendamos os que non estamos no mundo da xusticia dos xulgados, significa a posibilidade de chegar a un acordo e poder pagar esta factura. Como digo, é unha das facturas que estaban incluídas en ese recoñecemento extrajudicial. Xa naquel momento había un informe de intervención que sigue vixente e xa se comentaba que é o que sigue vixente para este caso. Un informe de intervención no que decía que a factura estaba comprobada e que procedía a pagala e en caso de non pagala, igual que como todas as demais, pois o Concello podería incurrir en enriquecemento inxusto. Entón, bueno, como a competencia para aprobar esta factura é do Pleno, pois traemos a Pleno esta proposta. Partido Popular. Bueno, pois nós non acabamos de entender moi ben a que venta este asunto. Vostedes, en novembro de 2015, decidiron prorrogar un contrato ca Editorial Aranzadi para a prestación dese servicio, según ben, ademais, explicitado na demanda, e o fixeron, pois, a sabiendas de que non tiñan cartos para pagalo, nin fixeron tampouco nada para dotar esa partida de diñeiro. Estamos falando dunha factura que data do 1 de novembro de 2015, despois desa data, concretamente nos plenos do 25 de febreiro de 2016 e 26 de maio de 2016, aprobáronse neste pleno dous recoñecementos extrajudiciais de crédito, os números 1 e 2 do ano 2016, por importes de 71.891,11 e 116.159,47 euros, respectivamente, e aínda trouxeron outro REC en setembro dese ano, que non foi aprobado aos termos nos máis o BNG, que tampouco recollía esta factura. Todos eses recoñecementos incluían facturas anteriores e posteriores á data da factura de Aranzadi, polo que non acabamos de entender por que non se aprobou e se pagou esa factura en algún deses recoñecementos e por que esperaron hasta o ano 2017 e afecten con facturas de datas moi posteriores. Achegan coa documentación deste pleno unha resolución da Alcaldía, a número 590 de 2018, na que proceden á aprobación dunha factura do ano 2017 por recoñecemento extrajudicial de crédito. É unha factura do mes de decembro de 2017 e por importe de 1.600 euros, unha cantidade incluso superior á da factura de Aranzadi. Así que sí que se poden aprobar gastos de anos anteriores, ou sexa, que levan bastante tempo contándonos
unha milonga. Non nos abonaron aos concelleiros a asistencia pleno do mes de decembro, nin a aportación de grupos no ano 17, porque dis que non se pode, porque é un gasto do ano anterior, pero por o que acabamos de ver, coa vista dese decreto, pois sí que se pode, señor Alfonso. Sona isto todo a unha revancha cutre polos anos que vostedes non puderon cobrar esa asignación, que xa dixo vostede no pleno pasado que deben aprender a traballar sin diñeiro, porque así o viñemos facendo nós. E a todo isto, pois, teñen aí un decreto, o 327, no que cobran vostedes máis de 5.000 euros ao mes. Non nos conta outra vez o rollo da intervención, porque vostede en esas datas dicía literalmente en varias ocasións que a señora interventora ven todos os días que é necesaria, aínda que agora diga que non se avanza porque non hai intervención e lle falta personal. Ten aquí vostede un concelleiro de Facenda que non se sabe moi ben o que fai e insistímoslle, é a súa responsabilidade e a súa decisión, non nos la traslade a nós. Nada máis, gracias. Partido Socialista. Bueno, primeiro, dicir que estamos de acordo con todo o que acaba de manifestar a voceira do Partido Popular, mas igual. Estamos de acordo con todo iso que acaba de decir, efectivamente. Aquí trátase de prioridades de pago. Para vostede non foi prioritario pagar o Aranzadi, como tampouco outras moitas cousas. Xa sabemos cales son as súas prioridades. E o único que está facendo é botarlle a culpa a oposición, despois salen nos medios que vostede utiliza, que lle gustan moito, dicindo que a culpa é da oposición de que non se pagan as facturas. Non, a culpa é súa. A culpa é súa, non é tampouco de intervención. Porque non temos un presuposto. Presuposto. Levamos desde o primeiro día pedindo un presuposto. E vostede botelle a culpa cada día a unha persona distinta. Outro día acabou dicindo aquí que nos habían pasado unha copia do presuposto. Nada, mentira, que non nos pasaron nada. Pasounos o señor concelleiro unha copia de non sei que, dicindo para que fagamos propostas, que non sabía nin que papeles nos había dado, e nos encontramos con que cando o Compromiso por Galicia tomou posesión do goberno, había unha interventora a Muros con plaza en Muros. E resulta que a señora alcaldesa non se lle ocurre outra cousa mellor que deixala ir a traballar a casa. O sea, aquí viña un día a semana ou 2 días a semana con cargo pagándolle o Concello de Muros, claro. O sea, ela, sin traelo a pleno, nin decreto, nin nada, dixolle a anterior interventora que lle parecía que non había prisa ninguna, te podes ir a casa, traballa desde casa ou non sei o que facía, pero bueno, esa foi as facilidades. E ora, despois de 2 anos, ven dicindo, es que non tengo interventora e a interventora que ten que facer o presuposto. Non, o presuposto é un presuposto político. E tendelo que facer vos, o presuposto. Como fixemos nós o noso presuposto que vos valeu durante 3 anos. Despois de todas as críticas, tal e como dixo na Comisión Informativa a representante do Partido Popular. Despois de todas as críticas, non fostedes capaces de facer un presuposto, que estaba cantado, o sea, non é ninguna sorpresa que non sepades facer un presuposto. Estamos convencidos de que vai acabar a legislatura sin presuposto. E entonces, claro, nos encontramos que a legislatura dos reparos. Eu creo que se lestes a documentación vedes que en todos os sitios hai un reparo. Repara non sei que, repara non sei cuánto, se lo fuma, dalle igual, o sea, todo polo río abaixo e pensar en presuposto para nada. E o concelleiro de Facenda nada, o sea, cobra por eso, pero punto pelota. Todo canto fai é eso. Nada máis, porque nós, eu particularmente, desde logo SOE, non lle vimos ningunha intención de facer un presuposto, ningunha. Queremos que non sabe primeiro tamén, pero intención ningunha. Por certo, di a señora alcaldesa que ese procedimento monitorio que hai no Cidade de Muros que é un principio de acordo, non, é un procedimento, unha reclamación judicial, como outra calquera. Eso é un procedimento monitorio. E di que con ese procedimento monitorio se aproba a factura. Tampouco é verdade, a factura non hai nada que aprobala. A factura é unha débeda que ten este caso Editorial Aranzadi, que ya hai que pagar por culpa súa de que vostede non lla pagou, e nada máis terá que pagar con intereses e cos gastos que lle correspondan. E traino aquí o pleno da corporación cando isto non é de pleno ni moitísimo menos, porque nos trae unha factura do ano 2015 e, por certo, queremos preguntar que pasou, porque na Comisión Informativa fixemos constar na acta da Comisión Informativa que lle pedíamos que nos trouxeran o poder co que está actuando o Concello de Muros
no xuzgado e non nos pasaron o poder, queremos saber que pasa. Bueno, sabemos o que pasa, o sea, que cada vez que pedimos un documento se nos di que sí e logo non se nos pasa, porque creo que non se lle pasou a ningún grupo. Nós non temos, témolo de outros procedimentos, pero non temos esa copia e vostede non nos la pasou, como é normal, porque se dou conta de que, claro, se tuvera un poquinho de vergonza salirían os colores, pero como non a ten, non lle salen os colores. Entonces, non nos pasou o poder. Por que non nos pasou o poder? Porque o poder que fixo a señora alcaldesa, que ten competencias para facer un poder para pleitos, como non podía ser de outra maneira, é de fecha 15 de setembro de 2015. Ese poder que é o que está utilizando en todos os procedimentos, que, por certo, trae un procedimento dunha factura ao pleno da corporación, pero non trae a sarta de procedimentos que hai no xulgado social, por culpa dela, de que non pagou os atrasos, de que non recoñeceu os trienios. Eso non nos trae. Por que non trae esos? E trae unha factura dun monitorio. Non entendemos por qué. Entendemos que simplemente para decir que non se paga por culpa da oposición. Claro. Volvemos co poder. Entonces, vennos a decir aquí que necesita a utilización do pleno para allanarse no monitorio. E resulta que o 15 de setembro de 2015 a señora alcaldesa de Muros fai un poder na notaría, que non nos lo dou, claro, que o conseguimos nos de outra maneira. Fai un poder na notaría, donde entre as facultades que ten, facultades da señora alcaldesa, aparte de otorgar poderes a abogados e procuradores, fai no punto número 4, otórgase un poder especial, e en especial di renunciar, transar, desistir e allanarse de todos os procedimientos que tenga o Concello de Muros. Eso di o poder, o sea, que é unha facultad dela. Que nos pide, que nos pregunta o Pleno da Corporación? Si eso, por que non nos preguntou o día que fixo o poder si dábamos autorización para poñer esa cláusula? Non nos lo preguntou, non foi a notaría, firmou o poder e dixo, sí, con todas as facultades. El Pleno xa se enterará. E agora que resulta que ten un poder con todas as facultades feitas, que o pode utilizar no xuzgado e dicir, me allano, ven aquí e dinos, señores miembros de la corporación, me puedo allanar? Vamos a poñernos nos dous casos. Que a corporación lle digamos que non se pode allanar. Non se pode allanar? Podes allanar perfectamente, porque ten un poder que lle dá facultades ao procurador para que se allane. E está ben allanado, o sea, presenta... Agora decimos, non se pode allanar. E chega mañán o xuzgado e di, me allano. O mellor xa está presentado, escrito de allanamiento, non sabemos, porque non temos nunca toda a documentación. Pero temos o poder, con facultades para allanarse. Dicimoslle que non, mañán allánase no juzgado, bien allanado está, firme, non hai marcha atrás, non pasa nada. Dicimoslle que sí, si xo ten aquí no poder, de que pode allanarse. Xo fixo ela e non nos pideu autorización ao pleno. En fin, vivir para ver las mentiras de la señora alcaldesa, que tamén están de moda, as mentiras. Ahora mismo, según falamos de outro tema, hai que falar das mentiras de Cifuentes, tamén aquí, que ve como a señora alcaldesa, porque non sabemos que foi a señora alcaldesa cas cremas, pero mentiras tantas como la Cifuentes. De momento nada máis, señora alcaldesa. Venega? Ben, vamos a ver, nós, o grupo do BNG, non nos gustaría ter que darlle razón ao grupo do PSOE, pero esperemos que non pase a legislatura e o teñamos que dar. Queremos xa uns orzamentos. Xa, porque cos orzamentos, a máis de moitas outras cousas que están sen resolver, poderían quedar resoltas, tamén resolveríamos estas cuestións, non? De ter que andar aprobando pois extraordinariamente sempre os pagos de factura a factura, non? Como se fixo xa en máis ocasións. Despois da exposición do PSOE, queda claro que si ten facultades para allanarse. Tamén, según se recolle no informe de secretaría, allanarse pode, o que non pode é dotar orzamentariamente para pagar a factura, que eso ten que ser cun reconhecemento extrajudicial de crédito, que é o que queremos facer aquí. Entón, nós, como xa dixemos moitas veces, non vamos a poñer trabas nós para que os veciños e os provedores do Concello cobren o que se lle debe, non caerá sobre nós esa responsabilidade en ningún momento, témolo moi claro. Pero queremos insistir, como sempre, en que
se caia dunha vez a negociar os orzamentos. Nada máis. Partido Popular, segunda intervención. Nada máis, eu creo que xa deixamos clara a nosa posición, isto non se entende que teñamos que vir con estas cousas ao pleno. Partido Socialista. Pois nós queremos deixar claro tamén que o que se fai aquí que non é un reconocimiento extrajudicial de crédito, que é unha pedir autorización ao pleno para allanarse. Creo que se está equivocando o voceiro do BNG. Non está pedindo un reconocimiento extrajudicial. Está pedindo autorización para allanarse no monitorio, que non lle fai falta. Que volvo a repetir, fixo un poder no ano 2015, o 15 de setembro do ano 2015, donde se arrogou esas facultades todas, en especial renunciar, transar, desistir, allanarse, sometimentos a arbitraje, todo canto podía poñer no poder puxo, o cal ten un profesional representando o Concello de Muros no xulgado e isto non vale para nada. Pero bueno, tamén, e xo dixemos na comisión informativa que creemos que xa sabemos cal é a estrategia e que se non trae este punto de orden do día, o pleno da corporación iría baleiro de contido totalmente, con ruegos e preguntas e unha moción do PSOE. O sea, nada de nada. E así levamos durante 3 anos. Ocurreuse de meter isto, non sei se lle ocurre preguntar se se pode cortar la hierba, que por certo sería moi convinte que empezaran a cortar la hierba. Rematou? Sí, de momento sí. Venega, algo máis? Non, nada máis. Bueno, vamos a ver, gustaríame que a secretaria informara sobre a posibilidade de que a alcaldía adopte este acordo de por sí, e a proposta é allanarse e aprobar esta factura, as dúas cousas, co cal e como di o representante do BNG, a alcaldía non é competente para aprobar esta factura, é necesario que aprobe o pleno, por eso traemos o pleno. Pero bueno, si pode informar secretaría. Desconozco el poder, no lo tengo ni se me ha mostrado. Ahí lo tienes. Gracias. Téndelo no Concello, Sí, pero si no te lo señalo. lógicamente, bueno, lo desconozco, lo tendría que leer. Lo tienes subrayado, Vale, pero de todas maneras, vamos a ver, lo que se tiene que tener en cuenta para este caso y para otros es que el alcalde ejerce aquellas acciones judiciales y se allana en aquellas acciones judiciales que sean competencia de la alcaldía, ¿vale? Que sean competencia de la alcaldía, aún desconociendo esto. Y el pleno se allanará en aquellas cuestiones judiciales que sean competencias del pleno. Esta no Mucho es. poder, ¿vale? Que lo desconozco. En este caso concreto, el traer o el informe tanto de intervención, no sé si secretaría, no sé si intervención, cuando la alcaldesa habló de traer este tema a pleno, el allanamiento de este supuesto sin ir respaldado por el acuerdo plenario de aprobación del REC estaría vacío de contenido. ¿De qué sirve un allanamiento? ¿De qué sirve decir que sea un monitorio si después la efectividad práctica de ese allanamiento estaría vetada porque le falta un procedimiento administrativo interno que es la aprobación de un REC para pagar esa práctica? El problema fue ese. Yo no lo entiendo. Ese es mi... Hai unha cosa que se llama ejecutoria. Rematou E unha sentencia hai que o ejecutarla. seu turno de palabra, hai un... Pero de todas maneras me gustaría quedarme con él. Sí, como no, Sí, toma. Sí, quédate con él. Podemos facer unha pregunta? A secretaría, sí. A aprobación dunha factura de 1.300 euros é ou non é competencia da alcaldía? Según que ustedes tienen indicado en las bases de ejecución de la en este caso, traer esto a pleno es porque un allanamiento sin más no tendría un contenido legal, sería vacío, porque aunque por mucho que se allane el alcalde o incluso que se allane el pleno, si eso no va acompañado del acto administrativo que exige la ley para poder hacer efectivo ese pago, no sirve de nada. Y ahí la competencia es plenaria, claramente plenaria. Yo puedo hacer outra pregunta tamén a la secretaria, señora alcaldesa. Diga. Mire, ese procedimento monitorio vai acabar con un decreto que é ejecutivo. E unha vez se ejecute ese, ten unha orden de ejecución o Concello, que importa que non teña? O sea, usted pode decir, yo no voy a cumplir la sentencia porque no tengo un procedimiento... La tiene que cumplir, ¿verdad que sí? Evidentemente. Todas las sentencias deben ser cumplidas
Pois ya está. Pois ya está, home, o resto son disculpas e salidas, son salidas. Son salidas. No tiene por qué evitarla. Esta gente va a cobrar la factura en una ejecutoria, punto pelota. Aunque no, usted y intervención no hiciera ningún expediente. No hay ningún expediente, hay una sentencia presentada encima de la mesa y hay que cumplirla, señora secretaria. El resto es dorarle la píldora. Bueno. Pues creo que no lo aclaró muy bien. Rematou o seu turno de intervención, só le faltaría agora por riba e falta o respeto. Yo no le falté respeto, por favor. No. Entón, por favor, cale e respete os turnos de intervención. O seu rematou hai un anaco. Non ten a palabra e xa activo varias veces, incluso máis do que os turnos de intervención que lle correspondía. Co cal, xa está. Bueno, creo que queda claro que é necesario aprobar este acordo para poder pagar esta factura en base a este monitorio e, se non, a vía judicial pois seguirá o seu curso. O que pretendemos é evitar gastos maiores ao Concello, como poden ser costes de abogados e intereses das facturas e, por certo, en este caso, este proveedor optou por un procedimento monitorio. Hai outros proveedores que xa optaron directamente polo contencioso que acaban de chegar polas facturas que non se aprobaron en este REC, o cual vai a supoñer un gasto a maiores para o Concello, pero aí tamén xa miraremos no seu caso quen asume eses gastos. Así que, sin máis, pasamos á votación da proposta de alcaldía. Votos a favor da proposta de alcaldía? En contra? Abstencións? Vale, pois entón queda aprobado. Ben, o punto número 4 da orden do día é dar conta para coñecemento das resolucións de alcaldía dende a 258 ata 341 de 2018 e das xuntas de goberno local número 5 e número 6. O punto número 5 é dar conta do informe de morosidade do período medio de pago durante o primeiro trimestre de 2018 e documentación que se teñen. E o punto número 5 é mocións. Algúnha moción, Partido Popular? Non, gracias. Algúnha moción do Partido Socialista? No. Do BNG? No. Pois entón pasamos ao número 6, que é robos e preguntas. Partido Popular? Bueno, pois nós imos iniciar con un rogo xa reiterado en numerosas ocasións. Este Concello ten problemas graves e urxentes. Estamos cun orzamento prorrogado de 2015. Non sabemos que pasa co servicio de suministro de auga potable, segue habendo verquidos, camiños e espazos moi descoidados. Non se dan iniciado as obras que xa teñen financiamento comprometido, son incapaces de xustificar subvencións e están perdendo diñeiro. Os locais públicos caense a pedazos. Aquí temos unha foto que non é nosa, que é dun usuario do pabellón Eleuterio Balayo, que estes días salí por aí, as portas con unha pedra, amarradas con cordas, bueno. E isto, pois, é o que hai. E, mentras tanto, pois, pleno tras pleno, o equipo de goberno, pois, non trae nada máis que unha factura de 1.300 euros, que a aprobación é competencia súa. Outro tema será o pago. Outro rogo tamén reiterado. Envíen a documentación correcta con cada asunto. Envíen un informe de intervención e tesorería sobre facturas pendentes de pago no primeiro trimestre, que di que se anexa un documento cas facturas que non veñen, por suposto, e pedimoslle que nos lo envíen. E pedimoslle tamén que nos remitan a relación de facturas que pedimos no pleno pasado e no anterior, que xa dixo que nos iba a enviar e que tampouco enviou, a 68 e 70 do ano 2017. Non sabemos se é que non as manda porque hai algo que non quere que sepamos ou pois é desidia sin máis. Outro rogo máis. Nas convocatorias públicas para a cobertura de determinadas plazas valórase a participación en operativos de seguridade, ser membro de protección civil e participar en polo menos 5 operativos.
Rogamos pois valoren tamén a posibilidade de ter en conta a colaboración como voluntarios noutras entidades, pois según o tipo de prazas de que se trate, por exemplo, pois para prazas da área de servicios sociais, pois ter participado como voluntario en entidades acreditadas do sector ou para prazas de monitores ou animadores socioculturales, e cousas, bueno, dese estilo. Pedímoslle que valoren esa posibilidade. Outro rogo máis. Xa que tuvemos e temos uns diñas de sol, pois, por favor, limpen as praias máis urbanas e frecuentadas, como é a Rocha ou o Castillo, porque xa estes días pois houbo algún rapaz que se cortou con cristais ou con madeiras de ferros, puntas que hai nestas dúas praias. Queremos felicitala por ir a inspeccionar as actuacións da Auga de Galicia nos ríos, a ver se lle cunde o exemplo e manda os concelleiros a inspeccionar as actuacións do Concello, que son da súa competencia e faltiña lle fai. O informe de intervención sobre facturas pendentes de pagamento indica a obriga de facer un plan de tesourería, visto que se incumpre o prazo medio de pago a proveedores de 30 días. Queremos saber se está feito ou tamén están traballando nel. Cando van a mañar a beirarrúa do Furón? No boletín oficial da provincia do 4 de abril publícase a concesión dunha subvención por parte da Diputación ao Concello para a contratación de personal para turismo por importe de 20.000 euros, pero, de momento, non se convocou ningunha praza. Non sabemos moi ben a que están esperando. O 13 de outubro do ano pasado presentamos unha moción para aplicar bonificacións no IBI. Non a tramitaron porque van vostedes a presentar outra mellor, en novembro, pasou decembro, pasou xaneiro, pasou febreiro, pasou marzo e estamos en abril, que tamén está pasando xa. Entonces non sabemos se nos pode decir algo ao respecto. Queremos saber por que o Concello non cumpre cas súas propias bases na convocatoria de bolsas a deportistas. Pedímoslle en reiteradas ocasións información sobre o que é que se emite cando hai pagos ás televisións. Sempre nos di que nos vai enviar con que promoción se corresponde cada factura. Nunca enviou nada, e un chorro de auga aos sitios nos que están os contenedores, pois hai un ano e non son capaces de facela. Entonces, pedímoslle que se non son capaces, pois que, bueno, que la subcontraten, como subcontrataron as clases de informática de Esteiro. Avanzaron algo na obra para ampliar a parada de bus? Avanzaron algo nas contratacións de obras que están pendentes de resolución? Adoptaron algunha decisión respecto do tema dos cans nas praias? A de chegar o verán e estaremos igual. Teñen coñecemento de que na baixada depuradora de Esteiro e en moitísimos outros sitios as raíces dos árboles están levantando a estrada? Queremos saber se o teñen e se teñen previsto facer algo ao respecto. E, por último, queremos facer referencia ao decreto 337 deste ano 2018. Nese decreto, a señora alcaldesa resolve dar de baixa no padrón de habitantes a 15 persoas por traslados a outras localidades de Galicia, de España e do estranxeiro. 15 persoas que marcharon nos meses de xaneiro e febreiro de Muros. Creo que todos deberíamos facer unha reflexión a este respecto e buscar, dende o noso ámbito, que é o local, a maneira de parar ou mitigar esta sangría. Mais nada, gracias e boas noites. Bueno, vamos a ver, hai varios rogos dos que tomamos nota. Con respecto ás preguntas, sobre ese plan de tesourería do que fala que está no informe de intervención, que efectivamente está, o informe de intervención é de data... non o teño aquí. Pero bueno, é de agora... Non, é que non saiu imprimido aquí. Non me imprimido. É de data 16 de abril, e entón, bueno, se traslada á tesourería, e tesourería, en canto poida, pois fará ese plan, que é un plan que ten que facer tesourería.
A acera do Furón efectivamente se vai arreglar a cargo da Brigada de Obras e, bueno, cando esta teña tempo. Hai moi pouco persoal na Brigada de Obras e están bastante saturados. A selección de turismo para que xa nos concederon a subvención pois tamén se fará en breve, están as bases xa preparadas pendente de ser aprobadas e a bonificación do IBI, como xa lle comentara, está agora forma parte de un expediente no que intentamos bonificar outros impostos tamén para que o Concello se adira ao programa Concello do Imbusines, un programa impulsado pola Xunta de Galicia, como xa sabe, en no que están traballando a intervención en Secretaría e están valorando se se pode facer. Algo que comentamos, por certo, co delegado do Goberno cando veu aquí na clausura do Obradoiro de Emprego. O delegado da Xunta. Perdón? O delegado da Xunta, digo. O delegado da Xunta, sí. O delegado da Xunta, sí. Ovidio Rodeiro. Pregúntase se pagamos as entrevistas con esas facturas ás televisións. Pois non, e é evidente porque hai moi poucas entrevistas miñas nos medios de comunicación, creo que casi hai tantas como da oposición, por lo tanto é evidente que non pago entrevistas, se as pagara pois estaría pagando de balde. Eu non me dedico a facer entrevistas nos medios de comunicación, máis que cando me chaman, e as facturas que hai son todas de promoción e difusión de noticias relacionadas co Concello de Muros e están aí para ver. En canto á limpeza de contenedores e puntos de recollida, fíxose limpeza de contenedores porque os fai nas FCC. Ben, certo é que ás veces, sobre todo cando hai moito sol, que non é o caso destes últimos meses, por desgracia, bueno, digo por desgracia entre comillas, que a chuvia tamén facía falta, pero cando hai sol, a limpeza de contenedores, o efecto dura moi pouquiño tempo porque co calor o cheiro dos residuos que se botan ali logo volven a aparecer. Pero sí que se fixeron limpezas de contenedores e tamén de puntos de recollida. A ampliación da parada de bus pois sigue en urbanismo pendente e de cara nas praias pois sí que estamos, precisamente onte mesmo falaba coa técnica de medio ambiente para que en base a ordenanza que xa está aprobada habilitar a praia de Bornalles, xa vai a ser con toda a seguridade unha das habilitadas para poder levar cans, que o que xa se quedou aquí tamén, ademais, faláramos deso nun pleno anterior, e o que estamos barallando que é outra praia poñer, porque nos parece interesante que asa outra, polo menos no outro lado do Concello ou cerca do outro extremo do Concello, que ten unha costa bastante longa, e nos parecía interesante que houbera unha en cada lado. E andamos buscando unha que bueno, a ver cal é a máis acaída. Eu non tiña constancia das raíces na baixada depuradora de Esteiro, entón, bueno, mandaremos por ali a Brigada de Obras a velo. A verdade é que hai bastante tempo que non paso por ali. Pois non tiña constancia, mandaremos a Brigada de Obras por ali a que o miren. E con respecto á baixada no padrón de habitantes, efectivamente é preocupante, igual de preocupante que en prácticamente toda Galicia, salvo moi contadas excepcións, o cual non é consolo de nada, e sí que entre todos temos que ver a maneira de intentar revertilo ou polo menos de minoralo o que se poida. Partido Socialista. Bien. Primeiro, queremos saber, nós non imos facer rogos porque creemos que é tempo perdido, o sea, que todos os rogos que se fixeron durante 3 anos non se fixo nada, co cal non vamos a facer rogos, ya sabemos que non van facer nada. Queremos saber cando van facer o presuposto e que, por favor, non lle bote a culpa á interventora. Tamén queremos saber se ten coñecemento de unha subvención da Xunta de Galicia que ben fai pouco no boletín para axudas ás parroquias para a instalación de wifi. E se desde o Concello se solicitou esa subvención. Queremos dar conta da situación en que se encontra o paseo de Muros. As baldosas todas levantadas, os árboles sin cortar, a erva sin cortar, os contenedores sin limpar. Entón, queremos saber se desde o Concello saben ou se non teñen constancia, non lle consta. Dixo, acaba de contestar a unha pregunta do Partido Popular de que se limparon contenedores, queremos saber cales se limparon, porque nós temos queixas de todas as parroquias de que
do tufo que hai e que vai haber no verán con respecto aos contenedores. E non estamos de acordo de que co sol cheiran máis, porque se limpa e non hai basura non cheira nada, nin con sol, nin sin sol. Fai un pouco dixo que traía aquí o da factura e o do monitorio para non incurrir en gastos. Queremos saber como se personou no monitorio sin pagar abogado e procurador, porque eso é magia. Outra das súas mentiras. Que pasou co vertido do Castillo? Que a xente preguntaba e protestaba porque había un cheiro moi grande aí. Queremos saber tamén se hai algún proxecto presentado para facer algunha obra na antigua fábrica de Daniel, que se comenta de que hai un proxecto presentado no Concello. Pedimos 3 ou 4 veces as copias dos reparos. Esta debe ser a quinta vez que pedimos a copia dos reparos. Volvemos a pedir outra vez. Queremos e temos dereito a coñecer os reparos que se fixeron a vostede desde que empezou a legislatura. E vámoslo pedir por escrito a señora interventora. Queremos saber que se está facendo que as aceras de Baño, que a última obra que fixo vostede en Baño e que tanto problemas creou, que, por certo, trouxemos aquí unha moción firmada polos 3 grupos que non nos deixou presentar, e parece ser que non cumpre a normativa de supresión de barreiras á altura das aceras. Co cal queremos saber se están pensando en facer algo, solucionalo, ou se van a esperar a que se lle presente unha denuncia como sempre. Espina e Delfín, preguntamos en todos os plenos, cal é a situación de Espina e Delfín. Preguntamos, non vemos en ningún sitio ninguna factura de pagos a Espina e Delfín, nin vemos tampouco ningún ingreso de canon de Espina e Delfín con respecto ao Concello de Muros. Co cal queremos saber cal é a situación. Dispós de que vostede deixou perjudicar o contrato e non lle avisou co tempo necesario e lle concedeu unha prórroga de non sei canto tempo, unha prórroga ficticia que xa está máis que caducada, e seguimos na mesma, seguimos de forma alegal con unha empresa que está cumplindo, e teño que dicilo, que a súa función de seguir dando servicio, pero non sabemos que está pasando con o resto dos trámites. Tamén queremos saber se lle está reclamando a débeda que ten Espina e Delfín co Concello de Muros, ou se lla vai a regalar a vostede, que todo apunta que lla vai a regalar. Xa sei que non apunta porque non vai a contestar. Díxolle ao Partido Popular que non pagaba nada nas entrevistas da televisión e que facía casi tantas como a oposición. O que queremos saber é se está pagando algo no Facebook, porque eso sí que usa moito. E se lle cobran por usalo, creo que nos vai salir moi caro ao Concello de Muros, porque se usa como boletín. O sea, en vez de publicar na prensa ou editos ou bandos, salimos no Facebook. Entón, supoñemos que é gratis, porque senón vai nos salir carísimo. E logo, queremos dar traslado tamén de unha queixa que xa ven de meses atrás e que o concelleiro de Facenda, creo que é entrenador ou manager ou non sei que título lle deron no campo de fútbol, algún deronllo, e vai todos os días por ali e, sin embargo, non ve, xa sei que non ve desde aquí nin ve desde ali, que vai ali e tampouco ve, o sea, non te preocupes por eso. E creo que todo o mundo sabe que hai moitísimos problemas ao redor do campo de fútbol, porque o balón que escapa, o balón que perden, porque non poden ir a recoller as pelotas, porque está sin cortar. O sea, non fai falta que vexe aquí porque non o ve ali, o sea que... E están mandando, eu creo que a todas as agrupacións, e creo que o Vaso polo mandaron a todo o mundo, non temos por onde pasar a coller os balóns. Por favor, cortade os camiños. Ese é un robo que fan os rapaces de Muros. Por favor, se se pode atender, pois fenomenal. Pero eles creo que están xa un pouco desesperados, que pediron un montón de cousas e que non se fai nin caso. Co cal, nos intentamos. Sí. Señora alcaldesa, podo comentarlle algo? Quería rogarlle que se limpe e apañe todo o que é o paseo marítimo de Louro. Hai bastantes queixas dos veciños de que as silvas en sitios cubren bastante parte do paseo.
a fonte de baixo en Louro necesita unha limpeza urgente porque vai desaparecer, os lavaderos xa non se ven, está ao lado da fonte, pero os lavaderos xa están inexistentes. A carretera de acceso ao pabellón de Miraflores necesita pavimentación, pero ya, porque hai que ir esquivando baches en todo momento. E quería preguntarse se arreglou o gran bache do ancoradoiro que hai na rotonda abaixo. Non, nada máis. Gracias. Bueno, vamos a ver. O presuposto, como xa comentei na comisión informativa, estáse elaborando, pendente agora mesmo de rematar co cadro de persoal. Solicitouse axudas para wifi. Do paseo de muros sí que temos constancia. E que contenedores se limparon? Pois non temos un listado de contenedor a contenedor cales se limparon, pero si que se limparon en varias ocasións. Hai un plan de limpeza e mantemento dos contenedores que fai FCC, que é a empresa concesionaria da recollida do lixo, que ademais limpa os contenedores. E os limpan cando lles corresponde. No monitorio nos personamos pois como da única maneira que hai que personarse con un abogado e eu en ningún momento dixen que eso non custara cartos. O que digo é que se o monitorio non se aprobara e houbera que ir a un contencioso, iba a haber máis gastos, intereses e demais. Algo que é evidente. Vertido do Castillo, queres comentar ti, Quintela? Sí, que pasou, non? Sí, Concretamente. que pasou? Que pasou? Esa é a pregunta, non, digo, esa é a pregunta, que pasou? Sí. Non, no Castillo non chegou a producirse, pero estuvo o bombeo parado porque romperon as tuberías de impulsión. Non se sabe exactamente, por algún punto da rede. No, por algún punto da rede, é así. A obra executada tal e como está alivia por un punto da rede antes de aliviar no bombeo do Castillo. É así. Evidentemente, eso está claro. Pois estuvo parado desde o miércoles antes de Semana Santa hasta a semana pasada o miércoles ou jueves. Non, a ver, a problemática que ten o sistema tal e como está diseñado, as toalliñas e demais elementos que non deberían de acabar no saneamento provocan o mal funcionamento das comportas para cortar a entrada de auga á cámara de vos, dado que non se podía cortar a entrada de auga á cámara de bombas, non se podía vaciar de por sí. Entón, houbo que rebuscar e demais e conseguir alquilar unha bomba de gran caudal para conseguir vaciar, sacar máis caudal do que podía entrar na cámara de bombas. Ao final se conseguiu atrancar con un plástico a entrada de auga, reducindo o volumen máis ou menos, porque de feito os traballos de soldeo e demais se fixeron con auga na cámara de bombas, que non conseguimos secala de todo. Non, eso colleu Semana Santa, bueno, Augas de Galicia foi coñecedora en todo momento da situación. Non. Bueno, non nos meteron unha multa porque en Augas de Galicia son conscientes de que se arreglou a avería o máis rápido que se pudo. Era unha avería grande que necesitaba soldar tuberías e para poder soldar tuberías, como estaba explicando o concelleiro, antes había que validar o bombeo. Entón todo iso require un tempo inevitablemente. E foi o que se fixo. Augas de Galicia foi en todo momento consciente e era imposible arreglalo antes. Arreglouse todo rápido que se pudo. Chamouse rapidamente esa bomba para bombear e tan pronto estuvo baleiro se procedeu a soldadura das 3 impulsións ademais que estaban as 3 rotas das 3 bombas e agora ese problema está listo. Agora está listo e está arreglado. Con respecto á fábrica de Daniel, o que hai na fábrica de Daniel é un anteproxecto
que presentaron no Concello que se enviou a Patrimonio e, de feito, hai poucos días houve unha comisión en Patrimonio na que se estudiou este proxecto, este anteproxecto, un hotel. O anteproxecto que hai é para un hotel na antiga fábrica de Daniel. En Patrimonio, tal cual estaba o anteproxecto, lle poñen algunha pega, co cal agora o promotor e arquitecto están traballando nese anteproxecto para ver de conseguir facer un que conte coas autorizacións de patrimonio e de costas, porque ademais aí tamén colle costas. É complicado. No, porque con aumento de volumen xa lle din que non. Non, hai que facelo que tal. A edificación que queda en pé, colle todo o que está en pé. Sí, colle todo o que está en pé. Sí, colle todo o que está en pé. O tema da accesibilidade das aceras de Maño, en principio, cando se fixo o proxecto, se comunicou que se tuvera moito cuidado con que cumplir a accesibilidade. Algo me comentou así verbalmente a min unha das persoas que ten especial interés en esta cuestión e eu sí que o comentei tamén no Departamento de Urbanismo e están revisando que quedaran todo. Hai zonas nas que quedou perfectamente accesible, non hai absolutamente nada de salto, pero hai algunha na que eu mesmo vexo que hai un pequeno salto, que non sei se iso cumple a normativa ou non. En calquera caso, o meu gusto particular, pero é o meu particular, non ten nada que ver coa normativa, é que non haxa ni medio centímetro siquera. Creo que unha roda ten que poder subir e baixar sen que teña que dar un salto, aínda que o poida dar. E entón, é algo que se está mirando. A situación de Espina e Delfín é a mesma que a de hai un mes, xa lle expliquei, e por Facebook non pagamos nada. Evidentemente, creo que nunca veu ningunha factura de Facebook e, sinto moito que lle moleste, pero é un medio de comunicación como outro calquera que a min particularmente me gusta tamén. Tomamos nota do pavimentado da carretera de Miraflores, agora aproveitando o bo tempo, empezouse co asfaltado e co arreglo de baches, e no caso do bache do Ancoradoiro xa está a Quintela, porque estaba para estos días. Que están baixando ahora na zona do Ancoradoiro, estuveron onte máis hoxe, e mañán van rematar nese da Rotonda. Están precisamente estes días co bacheo dende que veu o sol. Venega. Os reparos, canto poidamos, aí os pasamos. Era un roubo, entón. Venega. Ben, desde o BNG queremos mostrar a nosa indignación coa sentenza xudicial do caso de La Manada e apoiar as miles de persoas que neste intre están a manifestarse en máis de 20 localidades de Galiza e no resto do Estado español. Suscribimos o lema oficioso que di que si eles son manada, nós somos multitude. Remata abril e seguimos sen saber que vai pasar este verán co Bar San Francisco. Falábamos o mes pasado de que no concello veciño de Carnota, ese que tanto mola, estábanse a mobilizar en todas as parroquias co fin de evitar a proliferación de enxames de vespa velutina. Son xa centos os exemplares exterminados desta especie desde que se repartiron gratuitamente as trampas a todo aquel que as solicitase. Neste mesmo intre, a esta hora, no tamén veciño concello de Mazaricos, que tamén mola, está a ter lugar unha charla informativa entre expertos e veciños sobre como actuar e como anticiparse á aparición desta perigosa praga. Que medidas se están tomando en Muros? No pleno do 26 de xullo de 2017, que xa se comentou aquí antes, esta corporación aprobou unha ordenanza para regular o uso das praias públicas do concello. Nesta ordenanza recollíanse varias medidas que non foron levadas á práctica o verán pasado pola proximidade da aprobación coa temporada estival. Como, por exemplo, a colocación de aseos públicos nas praias de máis afluencia ou a asignación de distintos areais como praias aptas para cans, algo que xa se contestou. Pero non sabemos o que se fixo deste goberno para cumprir con a normativa que eles mesmos trouxeron a este pleno. Queremos saber que medidas van a tomar para facer cumprir coa ordenanza na súa totalidade, que así se aprobou. Desde que o denunciamos no pleno,
do mes pasado non voltamos a saber máis da cesión de espazo público a Manpower para desenvolver a súa actividade comercial. E na página web do Concello segue o anuncio igual que o día que o denunciamos. Está Manpower utilizando algún espazo do Concello? Vaise rematar a obra do paseo de Esteiro antes do verán? Queremos saber que pasa coa RPT. A información que nos facilita a alcaldía nos plenos contradícese coa que nos chega dos representantes dos traballadores. Ao BNG preocúpanos moito observar que non se visualizan nin nos anuncios do Concello nin en ningún lado que se estea a avanzar na proposta da RPT. Consideramos esencial e prioritario que se negocie esta RPT e que quede aprobada canto antes, para poder acabar coa situación caótica e indigna na que se atopa o cadro de traballadoras e traballadores deste Concello. A respecto de outra cuestión histórica, falamos do repetidor de Santa Catalina, na televisión. Vaise solucionar? Non? Fai uns días sufrimos o primeiro conato de incendio da temporada. Queremos saber se se fixo ou se vai a facer algunha actuación en materia de prevención de lumes forestais. En vista de que non son capaces de recabar ninguna información, queremos saber se o Concello ten pensado denunciar as obras ilegais da Illa da Creva antes de que prescriban. Vai haber noitebús este verán? No apartado de Rogos, sen facer aquí unha relación das numerosas intervencións que serían precisas, queremos facer un especial fincapé na educación dos parques públicos, nomeadamente o Parque de Ventín, de Abelleira, que se atopa en nefastas condicións. E rogamos tamén que se limpe a parede traseira do Xoselago de Esteiro, no que hai unhas noxentas pintadas homófobas. E por último, queremos darlle os parabéns aos clubes deportivos e aos deportistas a nivel individual que nesta temporada acadaron éxitos e son un exemplo para toda a sociedade. Pediríamoslle ao Concello que, tal como manifestaron algúns destes clubes, pudesen recibilos a todos na Casa do Concello e darlle os parabéns de parte de todos nós. Como víchedes, non falamos do DSL, a ver se así. Bueno, con respecto ao Bar San Francisco, temos os pliegos prácticamente rematados e pendentes de sacar. Xa, pero antes non se puido. Con respecto da Vespa Velutina, estamos traballando na adquisición das trampas, pois xa dixemos no pleno pasado que nos parecía moi boa idea, e niso estamos. Con respecto a medidas que imos a tomar para a ordenanza de praias, pois venimos tomar todas aquelas que poidamos e sobre todo que nos permitan a dotación económica necesaria para iso, vale? Cuestións como a dos cans xa o comentei, xa está previsto tamén, en moi pouquiños días pois sairás a público que praias definitivamente van a poder ser utilizadas. E se podemos poñer aseos nalgúna delas, pois tamén nos poremos. Non o podo garantizar porque antes queremos ver a posibilidade de poder pagalos e que non teñan que vir a REC despois. A obra do Paseo de Esteiro, o que me trasladan dende Costas e dende a empresa e da dirección de obra, eles contan tela rematada a mediados de xuño. Concretamente falando 15 de xuño, é a previsión que eles teñen. Eu non sei se van a poder ou non, pero é o que me trasladan tanto Costas como a dirección de obra como a empresa. Vale. Con respecto a RPT, non sei o que lle trasladan os traballadores, o último que fixemos foi trasladarlle ás persoas que traballan no Concello unha primeira valoración que foi feita pola empresa en base a que había aquí, e xa lle trasladamos aos traballadores tamén que é unha valoración para traballar sobre ela, para que eles nos poidan aportar a súa opinión e se consideran que hai algo que hai que facer. Hai varias cuestións que dende o grupo de goberno xa lle trasladamos porque nós vemos varios erros nesa primeira proposta, hai cousas moi evidentes, incluso hai postos que faltan nesa primeira proposta. Todo isto xa lle trasladamos á empresa que está elaborando a RPT e nada, o luns vai a vir por aquí a empresa para poder empezar coas entrevistas cos traballadores. Entón, bueno, non sei que lle trasladaron o personal, pero isto é o que... Justamente eso, que isto é o que hai. No pleno pasado dixeras que estaban as entrevistas xa.
que iban a facelas, no, que estaban, non o poden decir porque non estaban, de feito a día de hoxe non as empezaron aínda as entrevistas, vale, eu estou falando con eles porque as teñen que facer, entón, xa digo, esta semana me dixo da empresa que iba a vir o luns, non sei exactamente a que hora, pero van a vir o luns a empezar coas entrevistas. Están agora mesmo recollendo eses cambios que nós lle dixemos que son cambios evidentes, tipo eso, postos que faltan, valoracións que evidentemente non son asumibles porque, bueno, hai algunhas que son claramente erratas e que perxudican por certos traballadores, que non estamos falando de que há unha proposta que non lla baixemos, hai cousas que non se corresponden coa realidade, que son clarísimamente erratas, e todo iso xa o trasladamos para que veñan o luns como mínimo con eso xa feito e a partir de aí, vale? Para recoller as aportacións do persoal, iso é no que estamos. Cando esas aportacións estén recollidas, se tratará na mesa, no comité de empresa, co representante dos traballadores, tanto de funcionarios como de laborais. Evidentemente, a RPT non vai ir a pleno sen ser traballada e consensuada cos traballadores por un lado e en algunha xunta de portavoces cos grupos de aquí por outra, eso é evidente. Bueno, pois aí estamos, é a mesma empresa. O repetidor de Santa Catalina, aproveitando que foi un outro día a Patrimonio a Coruña, quería estar presente nesta comisión na que se tratou o anteproxecto do que falábamos antes da fábrica de Daniel, porque me parece unha cuestión moi importante para o Concello de Muros, aproveitando que estaba ali, fun xa de mañán, a pesar de que a comisión era pola tarde, fun xa de mañán, para preguntar por o tema do repetidor de Santa Catalina. En Patrimonio nos deron un mapa da zona na que se podería colocar un novo poste de repetidor, foi no que estivemos traballando, como xa sabedes, conxuntamente ca Asociación de Veciños, por certo, intentando buscar un terreo e non hai maneira de topar un terreo. Entón, o que fixemos foi preguntarlle se había posibilidade de subir a altura da antena e nos din que non, que de ninguna maneira. Co cal hai que buscar solución alternativa. Aí nos topamos con Patrimonio e con Costas e entre uns e outros non damos, e os propietarios dos terreos que non dá aparecido quen queira vender un, pois ese é o problema que temos, vale? Pero, bueno, seguimos traballando, insisto, non sei que día foi o que fun a Coruña, o luns ou o martes, creo. Bueno, hai poucos días fun a Coruña a estas historias e aproveitei para preguntar ali no momento. Estive coa xefa de servicio e coa arqueóloga que leva esta zona de aquí. Con respecto aos incendios, nos imos a contratar brigadas antiincendios, como estos anos atrás. Somos conscientes de que hai concellos que non o fan, pero non nos parece máis importante ter persoal que poida combatilos se aparecen e facer labores de prevención antes de aparezan que outras cuestións. A parte de eso, en colaboración con o medio rural, se deu xa unha primeira charla para lle explicar a xente a cuestión de distancias, dende as zonas arboladas ata vivendas e estradas, e imos dar algunha charla máis nalgúnha outra parroquia, porque así nos lo pediron e nos parece importante. Moi probablemente non vai haber noitebús este verán, porque é moi complicado. Temos previsto facer un recibimento no Concello, así o trasladeis a algún clube, para os clubes e para as entidades e deportistas individuais, que a verdade é que tuveron unha temporada espectacular en varias disciplinas ademais, e creo que o merecen, e que é moito de agradecer ademais o labor que fan os clubes deportivos que hai no Concello. Clubes e algún deportista individual tamén, que coa súa actitude de traballo a verdade é que son todo un exemplo. Tomamos nota da parede traseira do pabillón Xosé Lago e denuncia a Illa da Creba, pois bueno, se non temos máis novidades, sí que acabaremos denunciando seguramente para que haxa polo menos algo firme para que teñan que pronunciarse. Vale. E creo que contestei a todo, me parece. Así que nada, con isto rematamos, moi boa noite e ata a próxima.